Moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias, como cada venres, por acompañarnos nesta rolda de prensa na que xa paso a informar dos asuntos máis importantes que vimos de aprobar na Xunta de Goberno recén celebrada. En primeiro lugar, dicirvos que hoxe aprobamos ampliar o proxecto Impulsa TIC, que é o programa que lanzamos a finais do ano 2023 para a transformación digital e modernización das administracións locais dos concellos da nosa provincia. Hoxe, concretamente, acordamos licitar dúas novas actuacións por algo máis de 240.000 euros en total para a instalación dunha nova infraestructura que permita mellorar as capacidades e servizos de 31 concellos da provincia que están adheridos a este programa. Durante a realización das actuacións anteriores nos 52 concellos, que son o total que está adherido ao programa, os nosos técnicos detectaron diferentes deficiencias e necesidades de mellora na infraestructura TIC local, en canto á capacidade e en canto tamén á seguridade dos sistemas informáticos e servidores que os concellos teñen in situ para albergar as aplicacións e información dos diferentes servizos que prestan ao conxunto da cidadanía. Para paliar esta situación, dende a Deputación de Lugo licitamos dúas actuacións para os 31 concellos que solicitaron participar nesta nova actuación, e a primeira delas é para a renovación de servidores municipais. Con isto vamos a dotar a estes concellos de equipos informáticos novos de última xeración para ampliar as capacidades e recursos tecnolóxicos dos servidores municipais actuais con medidas de seguridade e disponibilidade. Dentro do contrato non só se van a realizar os suministros, senón que tamén se van a instalar e a configurar en cada concello para que quede totalmente operativo con estes novos equipos. A segunda das actuacións vai a ser para a implantación de sistemas de protección e de copias de seguridade. Con isto vamos a conseguir, por un lado, previr os accesos indebidos aos principais servidores e, por outro, que conteñan proteccións ante cortes de suministro eléctrico, co fin de aumentar así a seguridade e disponibilidade dos servizos municipais. Ademais, tamén se implantará un sistema de copias de seguridade automatizadas que faga un respaldo da información máis sensible e permita aos concellos recuperarse ante perdas de información que veñan provocadas por incidentes ou tamén por ciberataques. En ambos casos estimamos unha duración de 2 meses, rematando en calquera caso antes do 15 de setembro a instalación de todas estas cuestións. E este novo investimento súmase aos 4,3 millóns de euros de fondos europeos que xa foi quen de captar a Deputación de Lugo para a transformación digital e modernización dos concellos de menos de 20.000 habitantes desta provincia. Os fondos investidos ata o momento permitiron, por unha banda, a mellora da eficiencia dos servizos básicos da administración digital e mellorar tamén a interoperabilidade administrativa, e, por outra banda, conseguir concellos máis resilientes, con capacidade de ofrecer servizos electrónicos aos cidadáns, mellorando, ademais, en transparencia e tamén en apertura e accesibilidade aos servizos municipais. Así que, en todo caso, concellos máis útiles e accesibles para a cidadanía. E cambiando de asunto, co que ten que ver neste caso coa mobilidade, coméntovos que hoxe avanzamos na contratación de diferentes obras con máis de €500.000 para mellorar 5 estradas ao seu paso polos concellos de Corgo, Monterroso, Taboada, Láncara, Castro de Rei e Cospeito. En primeiro lugar, licitamos por máis de €160.000 a mellora dun novo tramo do cinto comarcal á altura do Corgo. Concretamente, con cargo a este investimento, acondicionaremos algo máis d'1,5 km entre Camposo e Pacios, e os traballos van a consistir na reapertura das cunetas, na repavimentación con aglomerado en quente do firme e tamén no pintado da vía e reposición da sinalización vertical. Contamos con un prazo de execución para estas obras de 3 meses dende que comecen. Eses traballos van a completar e complementar outros que a Deputación ven de rematar nesa vía o seu paso polo Concello do Corgo. Esta mesma semana sucedía que se remataban outros traballos.
Concretamente, vimos de mellorar con €500.000 o tramo entre Alto de Gomeán e a parroquia de Marei a altura de Maceda. Ademais, tamén se están executando agora mesmo traballos na LUP 1611 entre os concellos de Begonte e de Castro de Rei, cun investimento da Deputación de Lugo de €375.000. E dígolles que nos últimos 5 anos a Deputación de Lugo impulsou un total de 7 proxectos para mellorar en diferentes tramos o cinto comarcal, esencial para as comunicacións desta provincia, cun investimento de €3,65 millóns. Dende o ano 2020, a Deputación Provincial de Lugo ten mellorado máis de 35 quilómetros, case o 30% da LUP 1611 ao seu paso por Pol, Castroverde, Cospeito, Castro de Rei, Friol, Lugo, Guntín, O Corgo e Begonte. Este esforzo inversor importante no cinto comarcal nunha estrada que conecta un total de 11 concellos nos seus máis de 131 quilómetros, pon de manifesto o compromiso da institución coa mellora das vías provinciais e, polo tanto, coa mellor calidade de vida e a seguridade das vías desta provincia. E, ademais, tamén adxudicamos outros 3 proxectos que veñen a mellorar a mobilidade desta provincia. En Taboada, será a empresa Ogalia Contrata Sociedade Limitada a encargada de mellorar un tramo de 14 kilómetros da LUP 4905, que é a estrada que conecta a vila de Taboada co concello de Portomarín no enganche da vía autonómica LU 633. Estas obras afectan o treito que está comprendido entre a parroquia de Vilarbasín, en Portomarín, a altura do quilómetro 10, e o lugar de Benvibre, no concello de Taboada. E van a consistir na reapertura de cunetas, no saneo da esplanada, na reparación das imperfeccións da vía e na súa repavimentación, así como na reposición da sinalización vertical. Estes traballos mellorarán, sen dúbida, de xeito notable as comunicacións entre estes dous concellos, entre Taboada e Portomarín, xa que é a estrada máis directa entre ambas capitalidades municipais e tamén a conexión dos veciños e veciñas das diferentes parroquias ás que dá un servicio directo. E, ademais, gracias a este proxecto, que adxudicamos por €211.000, melloraremos tamén a totalidade da LUP 6003, que con algo máis de 2 kilómetros conecta o Couto en Taboada con Viloide no concello de Monterroso. O prazo para executar estes traballos en ambas estradas son 3 meses dende que comecen as obras. E cambiando de zona na nosa provincia, no concello de Láncara, a empresa Ovisa Pavimentos e Obras SLU resultou adxudicataria da mellora de medio quilómetro da LUP 2703 que vai dende a Pobra de San Xiao ata Carracedo, con un total de €70.000. Estas obras afectarán o inicio da vía no tramo urbano da Pobra, dende o cuartel da Garda Civil ata o campo da Feira, e van a consistir na reapertura das cunetas, na pavimentación e na reposición da sinalización vertical e o pintado da estrada. Neste caso, o prazo de execución dos traballos vai a ser dun mes dende que comecen as obras. E xa, finalmente, infórmolles de que entre Castro de Rei e Cospeito, a empresa Construcciones Carballeira SL vai a ser a encargada das obras de mellora da estrada LUP 1104, que é a que conecta os concellos de Castro de Rei e Cospeito dende Portomuíño a Momán, e aquí vanse a realizar uns traballos que van a afectar a totalidade da estrada, consistindo na reapertura de cunetas, na reparación de desperfectos e na repavimentación da vía. O prazo para a execución destes traballos será de mes e medio dende que den comenzo. E esta é tamén unha actuación importante, porque esta vía articula o norte do concello de Castro, dando servizo directo á veciñanza de varias parroquias e a diferentes explotacións agrogandeiras. E xa deixando de lado as estradas e no que ten que ver coa cooperación cos concellos, nesta Xunta de Goberno sacamos adiante un convenio de colaboración co Concello de Lugo para financiar de forma conxunta o mercado de Nadal para este ano, para 2025. Concretamente, vamos a chegar dende
A institución provincial, dende a Deputación, 30.000 euros e o Concello vai aportar 60.000, co que ao final vamos a chegar a un orzamento conxunto de 90.000 euros que van a servir para financiar a montaxe e desmontaxe desta infraestructura do mercado de Nadal municipal de Lugo, a decoración do mercado, a ambientación e dinamización do mesmo e a publicidade e difusión do mercado. A celebración do mercado de Nadal, como todos vostedes saben, pois atrae a numerosos visitantes á cidade de Lugo, neste caso, o que incrementa tamén as vendas en comercios, en restaurantes e postos de venda, porque ao final o que se está dinamizando pois é unha zona de moito negocio no centro da cidade, o que se traduce, sen dúbida, nun incremento dos ingresos para eses negocios locais e tamén para a xeración de emprego durante a tempada. Ademais, a decoración e as actividades fomentan un ambiente alegre, motivan a xente para mercar, polo que é unha excelente oportunidade, sen dúbida, para impulsar a economía do municipio e fortalecer tamén así a comunidade. Así que, pola miña parte, da Xunta de Goberno de hoxe, nada máis, quedo a vosa disposición. Non sei se podería valorar a proposta do Goberno en materia de vivenda este venres hoxe a Conferencia de Presidentes. Ben, eu creo que en materia de vivenda o Goberno de Galicia, o Goberno da Xunta, ten unha oportunidade boa para plantexar no lugar que corresponde unha política de vivenda que sexa útil para os galegos e galegas e, polo tanto, tamén para os veciños e veciñas desta provincia, que se afaste, sobre todo, pois desa deixadez non a que estábamos afeitos por parte da Xunta de Galicia en materia de vivenda. Entenderíamos, dende logo, como grupo político, sen dúbida, algo positivo que o Goberno galego se sumase ao acordo de vivenda que vai a propoñer o Goberno da Nación, o Goberno do Estado, na Conferencia de Presidentes. Para nós é un bo momento para abandonar esa política, como dixen, de deixadez, de desleixo por parte da Xunta de Galicia, que se asuma a vivenda realmente no noso país, na nosa comunidade autónoma, como unha prioridade dada a actual situación coa que contan na vivenda. Debemos, entendo eu, como galegos, aceptar esa proposta, sobre todo pensando que Galicia únicamente tería que aportar o 40% dos fondos, mentras que o Goberno asumiría o 60%. E, ademais, se botamos a vista atrás e nos imos ao ano pasado, o Goberno galego só executou o 30% do programa de acceso á vivenda, quedando máis dun 44% dos fondos sin executar. Deso é do que hai que tomar nota e apostar polo futuro, pois creando un plan de vivenda útil que podería estar perfectamente enmarcado nun plan de vivenda que se propón hoxe na Conferencia de Presidentes. Nada, graciñas a vos. Alguna cousa máis? Non? Moi ben, pois moitas gracias.